haberá visto. Chuck Norris. Sabedes quen vai vir a Lameiro, amigos? O único, o auténtico, o legítimo, o inigualable Chuck Norris. Que maravilla. Ollo que hai que levar este asunto con discreción, non o pode saber así a xente xa que... Eu non penso dicirlle nada a ninguén, en boca pechada non lle milo os dentes. Si, home, coides, Chuck Norris vai vir a Lameiro. Bueno, home, que non te creo, el Chuck Norris é auténtico. Ves impresionante, eso, sabes, se ven, Chuck Norris sería a cousa máis importante da historia de Galicia. Do mundo. Galicia, do mundo, de Lameiro. Pois si, home, que si, o que eu vos diga, logo, parece, como vos vou enganar unha cousa así? Por favor, polo visto é cousa do Chino Yun, que vai inaugurar un xinasio de karate e judo ali na terceira fase do polígono de Santa Comba. Bueno, e vai ter a Chuck Norris para a inauguración. Xa, Moncho, xa, pero o Lameiro non é Santa Comba. Bueno, non vai haber problema, parece mentira, o Chino Yun mas eu somos uña e carne prácticamente. Se eu lle digo a Chuck, bueno, se lle vou chamando Chuck pola confianza, se lle digo a Chuck que para en Lameiro, para en Lameiro. Para. Agora ten sentido esta carta do Chino Yun, entendes? Ben se ve que está invitando a Chuck Norris. Pero que dis, payaso, que tinta nin papa de chino, que dis? Bueno, pódese decir que non o domino de todo, entendes? Pero ben se ve na letra que ten unha clara intención diplomática propia de quen invita a alguén importante a un acto. Bueno, vale, o que te digas, Wikipedia, o que te digas, pero, por favor, pidemos unha cousa. Discreción, por favor, boca calada, non lle podedes contar a nin a vosa propia familia. Bueno, puscas ti nada que ti xa na tes. Pero, por favor, chitón, chitón. Chuck Norris en Lameiro, amigo. Vai vir a Lameiro, manda carallo. E vou ser eu que lle dé a benvida. Bueno, teño que falalo co Chino Yun, pero non creo que haxa problema. Buah, mima, alguén famoso en Lameiro. Que emoción, oi. É que eu flipo, eu sempre pensei que Chuck Norris era un invento da xente. Así como fan co Sacauntos, con Shin-Chan, con Berlusconi. E existe Chuck Norris, É increíble. Pero, por favor, vos pido, non dijades nada por aí. Porque Chuck Norris non é moi amigo das aglomeracións. El é máis de estar co seu círculo íntimo, con Van Damme, con Steven Seagal. Daqui non sae nada, nós como a tumba seria. Eu non vou contar nada, Anda, candado. Sí, Chuck Norris. Sí, Minucho. Xa, eu tamén pensei que non existía. Pero mira como son as cousas, Nos, xa, no, si ainda vai existir o home das neves e Angela Merkel. Carmucha, hola. Claro que sei que Chuck Norris vai vir a Lameiro. E sabes grazas a quen? Ao meu Moncho. Chuck Norris. Oh, que home tan atractivo. Desde o negro de Boniem non vi nada parecido. E ademais ten uns movementos tan sexys. Como? Que vai vir Chuck Norris a Lameiro? Buah, pois é a primeira nova que teño, Impresionante. Sí, amigos, con isto queda constatado que Kevin non é ben de todo e non ten memoria. E B, en Lameiro non somos moi amigos de guardar segredos, no? Pero bueno, agora que xa sabía todo o mundo, podían empezar de verdade os preparativos da festa. E digo eu que ya haberá que facer un gran recibimento a ese gran home, non? Como se merece, claro. Naturalmente. Eu vou comprar unha placa e vou nomear a Chuck Norris socio de honra de suministros Anselmo. Que maravilla, don Anselmo. Seguro que lle fai unha ilusión bárbara. Seguro que sí. Supoño que terei un momento para poder falar con él. Home, vexo yo complicado, pero bueno, eu vou intentar negociarlo, non se preocupe. A cinta, teño que comprar unha cinta. Xa, pero que el non ten casetes, el non é músico. Home, non. Digo eu que terá que inaugurar algo, non? Semellante celebridade. Que tan ilusionada estaba a xente, me home. Eu tiña que preparar ben as cousas na casa. Veña, vamos a ensaiar outra vez, Pero, Monchiño, xa ensaiamos 30 veces, Falta pan, mira, falta pan que Chuck Norris vai vir a esta casa e hai no que tratar como se merece. Pero ti estás seguro que vai vir a esta casa? Xa que sí, todo é falalo e metelo no programa e non creo que haxa problema. Veña, caralle, dalle aí. Eu acerco a él e doulle o ramo de flores. E fagolle unha reverencia. Pero sorrindo, mira, sorrindo. E depois que dis? Moncho, non pensas que é un pouco exagerado? O que creo é que nos estamos quedando cortos. Veña, a ver, que me dis? Alteza. Así me gusta, moi ben, moi fino, Elvira. Moncho, Alteza só se lle chama aos reis.
A ver, se nos imos poñer con exquisiteces, mal imos, mal imos. Elvira, Chuck é un rei no seu. A ver, Kevin, agora ti. E teño que ir así vestido? Si, e vas moi ben, campas moito. Aparte, Chuck Norris é un amigo das tradicións. Vale, moi ben. Vou andar Chuck sin mirarlle os ollos. Sí, claro, así me gusta. Non sei por qué, pero vino nunha película. Creo que é por algo de respeto. E despois collo e doulle esta gaita de xoguete facéndolle unha reverencia. Así me gusta, sí señor, un regalo con moita categoría e con moito gusto. Así me gusta. Despois vou eu onde él e dígolle, Chuck, my friend. E fago outra reverencia. Que fino e elegante ia quedar todo. E aínda faltaba don Anselmo por aportar o seu grande area, Mira, Moncho, esta é a cinta que vai cortar Chuck Norris cando inaugure o Boulevard Chuck Norris. E iso onde vai estar? Imos xuntar a avenida Rosalía Castro coa rúa Otero Pedrallo. E xa temos o Boulevard Chuck Norris. Dios, que ideaza! Claro, é que nin Rosalía de Castro nin Otero Pedrallo estiveron aquí nunca. Non se merecen unha rúa ni moito menos. Non así como a Chuck Norris que vai estar entre nós. Ben entendido, sí señor. E xa contratei unha banda de música e 100 gaiteiros e unha formigoneira con cubalibres. Non vou negar que a cousa se nos estaba indo un pouco das mans, pero o importante é que a xente disfrute da visita. Claro que sí. Chuck é un tipo humilde, como a nós do país, pero vai non entender. E chegou o día. A ver, xa case hora, todos preparados, vale? Nada de nervios, que isto non vai ser ben. Acórdate de poñer música, vale, Puscas? Pero Moncho, que nervioso estou, ainda non o podo creer. Tranquilo, home, tranquilo. Xa verá, o Chino Yun díxome que Chuck Norris vai vir e vai cumprir a súa palabra. Estes orientais son así, son moi amigos da guerra de guerrillas, pero tamén son xente de palabra. Xa me está. A reverencia, vale, a reverencia. E aplaudide como locos, como se morrerades, vale? Pero sen agobiar, vale? Un momentillo. É Chuck Norris. Manda cá. Quen contaba con que os chineses non pronunciaban ben os R's? Nunca tal vi na miña vida. Nós esperando por Chuck Norris e o que veu foi Chuck Norris, un primo do Chino Yun. Claro, con razón o Chino Yun non lle daba moito valor ao asunto. E claro, os demais non o tomaron alá moi ben. Ni siquiera Chuck Norris, pero como di Kevin, ainda por riba é pardo. Me faltou. A ver, un pouco de calma que o está descabreando. Como calma, home, sácame daqui este morto de fame, venga. Como se puxo a repartir o Chuck Norris este? Claro que a xente non contaba con que o tipo este, o primo do Chino Yun, fose especialista en karate. Costelas rotas, brazos dislocados, en fin, todo só hospital. Vir non viría Chuck Norris, pero a exhibición de Chuck Norris, criminal. Temporada de callos. Hai un tempo indefinido entre o outono e o inverno que aquí en Lameiro se coñece como tempo dos callos. Non é que Puscas queira experimentar receitas novas, non. É algo aínda moito máis inquietante. Eso non, por favor, pregoche, non me obrigues a facelo. Ingrato, desagradecido. Ponte agora mesmo cos callos degenerados. Non podo, mamá, non podo. Como que non podes? Cala a boca. Non sabes como os teño. Este tempo valles fatal. Están supurentos, amoratados, cheos de sangue. Pringan e arrebentan, Anselmito, arrebentan. Anselmito, esperta, Lacazán. Os callos da señora Hortensia son un clásico de Lameiro, un clásico de terror. Este ano metían máis medo que nunca. É horroroso, Moncho, horroroso. Hai que ser forte, don Anselmo, ten que aguantar, home, ten que aguantar. Sí, claro. Pero eu xa non son mesmo de antes, Moncho. Estou vello, síntome canso. Por favor, non diga eso, don Anselmo. Vostede está na flor da vida. Isto logo pasa, home. A temporada dos callos son 2 semanas na máis, xa como a percebe vos.
É que escoitar dicir callos e se me pon unha cousa aquí que non podo, faiseme imposible. É unha barreira que xa non podo vencer. Monxo, tes que axudarme. Tes que buscar a alguén que faga o traballo por min. Eu? É quen vou buscar eu? Por favor, se todo o lameiro sabe dos callos da súa nai. E dito con todo o respeto do mundo, todo o lameiro prefería matarse contra un cabra da luz a ter que achegarse a eles. Entendo, pero hai que buscarlle unha solución. A mí non me importa que sexa de fora de lameiro, Moncho, pero tes que axudarme. Moncho, ti és meu home de confianza, vale? Ademais, pola amizade que nos une, Monchiño, de acordo? Pola amizade, e porque como non me busques alguén que faga o traballo, despídote inmediatamente, entendeches, Moncho? Grazas pola confianza, don Anselmo. De nada, Moncho. De nada. Hai moitos, pero moitos anos que a fama dos pés noxentos da señora Hortensia traspasou os límites de lameiro, Sí. Ninguén en toda a redonda había querer facer ese traballo, por favor. Pero quietos aí, porque se cadra había unha solución. É un traballo que calquera persoa de lameiro querería ter, pero eu escollo-te a ti porque ti estás capacitado. Grazas, papá Moncho. E que teria que facer exactamente? Pouca cousa. É acompañar a señora Hortensia, darlle a merenda, xogar con ela as cartas. Bueno, o típico, esta cousa cantiveira que se vai cos vellos. Sí, xa esquecía unha cousa. Ademais, teñe que mirar tamén os callos dos pés, que os ten algo abandonados. E para poder facer o traballo que a señora bella podo atala con cordas? A ver, mira, isto non é Europa. Nos estados moito máis avanzados. Aquí iso non se leva. Tanto ten. Moitas grazas polo traballo, papá Moncho. De verdade, estou moi agradecida. Pobre Ramona, pero é o que hai. O que ven de fora ten que pagalo o pato sempre. Pasa cos galegos que emigran, pasa cos peregrinos que veñen por aquí e teñen que pagar a ración de ensaladilla a 30 euros. E agora pasa con Ramona, miña pobre. Pero é lei de vida, amigos. Lei de vida. Unha estranxeira. Vasme deixar cun emigrante? Non, mamá, non. É de Transilvania. Transilvania é como dicir Zamora. Pois iso, unha vampiresa que chucha o sangue. Iso é o que? Eu marcho, eu aquí non quedo. Ai! Se te doi moito o pé, non o movas moito. É un refrán transilvano. Ai, segue. Ai, filliña, segue. Ai, así, filliña. E contra todo pronóstico, a vella e máis Ramona fixeron moi boas migas. Tanto que non se separan ni un minuto, O carallo é que o principal beneficiario de todo isto non foi nin a vella nin Ramona. Son un home novo, un tipo feliz, amante da vida, despreocupado. Que gusto dá velo así, don Anselmo. Sí, a verdade que sí. Liberaron os callos nada menos. Vaya peso se quitou vostede de enriba. Sí, señor. É todo grazas á amizade. Home, don Anselmo, é vostede moi amable, pero non ten por que agradecerme nada, home, porque... Pero que diste, Kung Fu Panda? Estou falando de Ramona, ese alma noble e xenerosa. Sí, é que corpo, que corpazo. Estou pensando, don Anselmo, por propoñer. E parece si celebramos a súa nova condición de home liberado cunha ronda de cubatas. Que me parece, Encantaría, Melino, pero... certo que quedei con Alvarito que imos marchar ante o casino da Artosia a ver si pillamos unhas cuantas cervatillas. Xa me entendes? Veña, rapaces, vémonos. Os casapuntes. Sí. Bravo, don Anselmo. Cervatillas. Así se lle cruza un xabarín diante do coche e veño o castrón e lle meto os cornos polo... Será desgraciado. Eu intentei. E parece que foi Dios. Non se lle cruzou xabarín ningún, non. Foi moito peor. ¡Cantad que nos vamos al campo! ¡Cantad que nos vamos de paseo! ¡Hola, Ramonita! ¿Dónde está mamá? Foi a boteca a buscar outra botella de viño. Fabuloso! Así marcho e evito o desgusto da despedida. Pero antes, un whiskacho. Onde está o meu whisky? Guardado. Non importa.
collemos un purito e a buscar Alvarito. Ramona, que broma esta? Hai un candado na caixa dos puros. Fumar é malo, don Anselmo. Ou debería chamarte Anselmito. Como que Anselmito? Que broma é esta? Que tampouco estou para a broma. Tú sabes que é isto? Son as chaves do teu coche. E tú sabes que significa? Que? Que vas quedar hoxe na casa. Sem fumar e sem beber, joder. Como que quedar na casa? Eu marcho agora mesmo. A ti non marchas agora mesmo. Tú quédate. Tú nada máis temos planes para ti. Vamos te deixar que abandones esa vida que tú tens de Calavera. E a partir de agora vas a andar direitinho, direitinho. É a 7:30 da mañá, despois que quedaron dormidas tras pintarse a quinta botella de viño, logrei fuxir por unha ventá. Foi espantoso, Moncho. Unha noite, terrorífica. Teño os pelos de punta. Anda, carallo, quen contaba con que súa nai fora a contagiar tan rápido a Ramona? Como que ela? Pero como que a miña nai? Que estás dicindo? Foi ela, esa bruxa transilvana que no liou todo. É unha muller terrorífica, Moncho. Eu sinto yo ben, don Anselmo, sinto yo na alma, pero... Que quere que faga eu? Ai, que quero que fagas amañalo. A fin de contas, toda esa historia foi por culpa túa. Ai, Moncho, que pouca memoria tes para as cousas que non te interesan, amiguinho. Espabila, Moncho. Era visto. Cando as cousas van ben, eu non teño nada que ver. Agora, se a cousa se torce, daquela eu teño a culpa de todo, de todo. En fin, que se lle vai facer? Entón xa non tiño que cuidar máis a señora Hortensia. Non, Ramoniña, non. Polo visto queren prescindir dos teus servizos. Iso que non a ten a ninguén. É que a xente rica é moi caprichosa do noso señor, Ramona. Bueno, o bo é que xa non tes que andarlle máis nos pés á vella. Error. Iso era o que máis me gustaba. Sabes o gusto que me daba amasar esses pés. Tocar esses callos. Tu te das conta ben que olían esses pés. Me recordaba maqueiso tradicional da zona dos Cárpatos do meu país. Os povos do mundo somos ben diferentes, sí. Pero non estou aquí para explicalo, nin moito menos para entendelo. Así que, asunto cerrado e ala, de cabezas ao puscas. Non me dixades por qué, pero polo visto Ramona é moi amiga de andarlle nos pés á vella. Estaba encantada. Na Europa Oriental sempre vos foron de gustos moi revigados. Ala, carallo, xa foi falar o rei Gaspar. Ti que saber as doias. Non, o que pasa que a rapaza estaba confundida. E levou moito desgusto, Moncho. No, algo levou, non te digo que non, algo levou. Pero eu cando teño que despedir a alguén son implacables. Son unha máquina sen sentimentos. Vai, estabas aquí, Túzaro. Quen contaba, Moncho non pusca. Despedín a Ramona, don Anselmo, pero xa sei que vostede non é moi amigo de dar as grazas. Pero que grazas nin que carallo. E os callos que? E os callos, Moncho? Xa, don Anselmo, xa, pero que quere que faga eu? Era visto. Nunca tal debín dicir. Estaba máis guapo calado. Dona Hortensia, o que ten que ser, ten que ser. Eso é así. Pero, por favor, pódeme permitir un pequeno capricho? Vale, Moncho, vale. Grazas. A que logo digan que son unha dictadora. A primeira vez en toda a historia de Lameiro que se utiliza mascarilla protectora no tempo dos callos. E grazas a quen? A papá. Para que despois digan que non axudo a sair do atraso. Frau Tacán. Hoxe chegou Kevin coas notas. E sabedes que? Suspendeunas todas. Nada novo baixo sol, Malo é que desta vez a Elvira meteuselle na cabeza que o temos que sacar da escola e metelo a aprender un oficio. E xa na escola? Por qué? Carame, porque a escola está sobrevalorada, home. A escola non é que vale pos chapóns eses que se refuxen nos libros todo o día, así, Pitágoras, porque lle teñen medo á vida. Pero tías como min, tías como a papá, un home arroutado, un home de acción. Vale, perfecto. E que fago? Pois está claro, aprender un oficio. Que oficio? Bueno, carallo, non habrá oficios por aí adiante. Calquera, eu que sei, por exemplo, panadeiro mismo, panadeiro, Con Lambón que es ti.
Todo o día traballando na de Ignacio, pois mira, fartaba hasta croissants, rosca, bizcachón, abrazo de gitano. Sí, papá. É que os panadeiros traballan de noite e eu esa hora ando no botellón. Vale, pois. Eu que sei, miramos calquera outra cousa que non sexa compatible co teu hobby, pois xa está. Dependente co chino yun, O artículo oriental é o que traballa, vai ser o futuro. Non sei, papá. A ver, que eu non son chino e tampouco sei falar chino e tampouco sei o que ten esa xente na cabeza. Non lle falta razón, Meterse neses negocios dos chinos é como marchar á emigración, pero sen sair de lameiro. A ver, vámoslo enfocar desde outro punto de vista. A ti en que che gustaría traballar, neno? Home, a min gustaríame ser piloto de Fórmula 1. Carallo, xa, pero é que ti és de cu gordo, anchote, e eses coches son moi estreitiños, home. Bueno, non pasa nada, habería que modificar os prototipos para que me colles o cu, pero xa está, non? Sí. Pero mira unha cousa, xa que che gusta tanto o mundo do motor, pois tamén é cuestión de falar con Tedín ou do lavado en gras. E vas con el de aprendiz e punto, ali has estar rodeado de coches todo o día. Sí, ou tamén podería vender clines nos semáforos. Así tamén estaría rodeado de coches todos os días. Claro, pero, home, entre piloto de Fórmula 1 e vendedor de clines nos semáforos hai outras opcións intermedias, Eu que sei, por exemplo, tractorista, Ti imaginaste por Santa Comba adiante cun aparato, un bicho criminal, un Kubota T8000 de 670 cabalos veña a meter uno Non sei, papá. Vender clines montado nun tractor, a verdade é que é un pouco raro, Ao final, díxenlle que meditase con calma o que quería ser na vida. E para a nosa sorpresa, ao día seguinte xa o tiña meditado. Vou ser músico. Músico de que, idiota, se non sabes tocar nada? Como que non sei, sin tocar a flauta. Mira. A iso chamas de ti tocar? Vou che meter a flauta por... Calma. Estamos dialogando, entendes? Mira, Kevin, eu da flauta entendo e aprobo, pero que pinta Trotsky en todo isto? Pois, ainda non o teño moi claro, pero é que todos os que tocan a flauta na rúa teñen un can, e aí está Trotsky. Bueno, pois vou traballar, vou ir a hoxe, toca ir a feira. E se me queredes ver como actúo, pois vou estar ali na esquina da tenda de Carmucha, vale? Ni se che ocorra poñerte onde Carmucha para poñerme ridículo a min, Niño, tranquilo, muller. O rapaz ten que buscar o seu sitio no mundo, Deixa que cometa os seus propios erros. Non pasa nada. Cando Kevin vexe que non saca un peso con esa carallada da frauta, xa verás como se lle quita esa estremonía da cabeza. E toquei esta e moitas máis, E foi guai, porque fixeme amigo dos zamoranos que facíamos trucos de cartas flipantes, Ai, Monchiño, que se nos foi xuntar cos trileros zamoranos. Mira unha cousa, Kevin, José. De cartos que? Porque non vai ser todo o día andar de jarana por aí cos zamoranos. O traballo é para gañar un sustento, non é... Bueno, como era o primeiro día, pois a verdade é que traballei de balde. Pero era por gañar os clientes e eso xa sabedes, non? Mira, pero Trotsky sí que cobrou, Fixade. Que pasada, Bueno, pois onde vas non vai a pensar que eu estou timando, Que vergonza o noso fillo convertido nun moinante pedindo esmola pola rúa. Ai. Que tan amiga é do melodrama, meu. Dicir que o noso Kevin é un mendigo. Moncho, é peor que un mendigo. É un hippie, un antisistema, un perro flauta. Non piden pola necesidade de pedir, senón polo vicio de andar pagando os porros, entendes? Empezan fumando cocaína e terminan meténdose tirulín. Pero que é a moda, don Selmo? A chavalada da agora é así. Son ruins e cativeiros. Que ímos facer? Que imos facer mucho dicir eu. Imos coller o perturbado de Kevin. Imos darlle unha boa malleira. Despois pechámolo no fallado e non o deixamos salir hasta que se lle quite o vicio de ser perro flauta. Ás veces non está de máis pedir unha segunda opinión. Voche decir o que penso. Non me gusta nada a palabra perroflauta.
Entendes? Parece un castelanismo innecesario. Me propoño cambiarla por Frauta Can. Que vos parece? A mí pareceme moito máis galego. Frauta Can é hasta máis elegante, non? Que soa como a D'Artagnan e los tres mosqueperros. Cala a boca, payasos. E centrados. O non meu de menos. A min o que me preocupa é que carallo facer con Kevin. Vou facer unha chamada. Ferrín, Solino, mira, quería che facer unha consulta. Vos tedes algún termo para sustituir a palabra perroflauta? Como músico de rúa. Xa che anda chivando ribas por detrás. Vamos a ver, como vas a meter as charangas, as bandas de música e os hippies da flauta no mesmo saco, carallo? O malo de pedir consello na de Puscas é que ás veces xéranse debates que nos distraen un pouco do tema inicial da cuestión. Mira, Ferrín, vouche dicir unha cousa. Para min que moitas das palabras inventas ti. Lino, por que non vas atrás aí seguir ca discusión? O fai favor, ou vai tomar polo saco un pouco. Filisteo, ti! Caralho! Vai, non, me estás en alta, vai a merda, por favor. Puscas, e ti que opinas de todo isto? Eu creo que vai ter complicado, porque por da academia son uns inmobilistas. Non falo deso, falo de que o meu Kevin se metera a perroflauta, Que falo con el? Iso, matalo. Tens que matalo, porque un fillo así é unha vergonza para a familia, entende? E outra cousa, por favor, non digas perroflauta, di Frauta Can, porque temos que apoiar a Lino nesta cruzada contra os académicos, entende? Ni no vou pechar no fallado, ni no vou matar. Agora, unha malleira vendada para quitarlle toda esa tontería da cabeza non lle viña mal. Pero, mira, por favor, pejarlle ao teu fillo por intentar gañar un peso, por intentar gañarse a vida. Iso non é gañar a vida. Iso é andar polo mundo desnortado e sen rumbo. Sabes o que tan según de min? A carmucha na perruquería, que vergonza me fixo pasar por ter un fillo hippie e porrero. Vale, mira, o que te digo. Se queres zoupalle ti e punto. Eu non, ti. Eu? Por que eu? Porque fuches ti que lle meteu esa idea na cabeza de andar polo mundo así. Fuches ti. Pero se foi ela que decidiu sacalo da escola e poñelo a traballar. Mira, e hoxe aprendí unha canción nova. Queres la escoitar? No, Kevin, mira unha cousa. Vas ter que deixar isto da frauta, por favor. O qué? Sí, mañá mesmo empezas de aprendiz de peón de obra con Pacucho da Choupana. Iso non, eu son un artista da rúa, un espírito libre, verdad que sí, Trotsky? Mira, antes morto, que ser un peón deses que está contra a xigarabata toda a vida encerrado nun despacho, asinando cheques, Ou moito cambiou o conto, ou Kevin ten unha idea un pouco confusa do que é un peón de obra. A ver, Kevin, non ves que isto teu non é un oficio, home? Tens que buscar algo que che dea cartos para vivir. Pero se eu gaño cartos, papá. Mira, metende. Aí te, cartos, mira, cartos. Aí te. Está ben, pero isto non che chega para un aluguer, é máis para a comida, para as caralladas. Pero mira, toma, mira. Sacou 126 euros con 40 céntimos por romperlle a cabeza a xente que a fraude. Isto non é nada, que a mitad disto, papá, é de Trotsky, que non é todo meu, Pero como estás contando? Estás me dicindo que o can gana máis cartos por estar todo o día lambendo cunha rúa que eu por estar rampendo lombo en suministros ao selva? Pero isto non é nada, papá. Isto non é nada. Que se eu tivese un socio que me axudase a pasar a gorra mentre eu toco a flauta, sacaríamos o dobre. Non hai nada que pensar. Entón que pido así, non, con pucho e digo, a ver, unha limosniña para estes dous pobres. Papá, pero que pobres, que non somos mendigos, home. Logo que somos artistas. Entón pido unha axudilla para estes dous músicos. Papá, non ten nin idea, a cousa é así. A ver, jefe, unha monedilla para el músico. Pero monedilla así en castelán. Claro, papá, para que vexa que somos profesionais. A ver, jefe, unha monedilla para el músico. Vale. Ala, de cabezas á feira de Carballo. Bueno, e cando saiba tú nai a de cartos que sacamos vai querer vir con nós facer caralladas co diablo. Poncho, falaches con neno para quitarlle da cabeza de ser perroflauta. Che, un respeto, de perroflauta nada, Frauta Can. Así é como o convences. Mala chispa te coma vestíndote ti de perroflauta. Pasados dous a cambiarvos e vestirvos de persona que vos parto a alma. Matarvos era pouco, Porreiros, lacatáns, perroflautas. Canto prexuizo.
Adivina podelle máis o que anda na boca da xente que é o carto. Que atraso. Que tan difícil é ser un espírito libre neste mundo atrasado e provinciano de lameiro. Una monedilla.